Como unha encerrona con mayúsculas, así considera a CIGA o despedimento de 14 empregados con contrato indefinido da planta de Atún no Grove. Foi por sorpresa e sen previo aviso. Sin previo aviso, nin sequera os representantes dos traballadores e nin tampouco os propios afectados lles dou o marxen legal de 15 días de preaviso. O anuncio por parte da empresa aconteceu nun cambio de quenda citando os afectados por grupos segundo a sección na que traballaban. A máis afectada é a de Frío, pero o seu delegado non puido acceder. Eu, personalmente, como delegado, fun 2 veces a que me deixaran pasar e non me deixaron pasar. Entonces, pois nada, simplemente solidarizarme con os compañeiros. A empresa alega causas obxectivas por cuestións organizativas e de produción, un aspecto que para a CIGA resulta contradictorio co xeito no que se executaron os despedimentos. Incluso é contradictorio cando está acusando motivos económicos e organizativos e con toda a prepotencia paga eses 15 días da falta de preaviso para non dar xogo a que os traballadores se informen. A CIGA exixe a readmisión inmediata dos traballadores, mais aínda cando na planta de Cambados precisan xente, unha opción que non se lles ofreceu. Esa posibilidade non se lle dou a ningún traballador e ninguna traballadora afectada por estes despidos, co cal, xa digo, a empresa minte cando está por un lado intentando argumentar causas organizativas e económicas, maquillando cifras na facturación concreta da fábrica, pero obviando, digamos, o grupo en sí, Atúnlo. Ademais, van recorrer a decisión atendendo o tipo de despido. En aras o anuncio que se nos traslada desde o Ministerio estas reformas laborales, están prohibidos este tipo de despidos obxectivos, tendo, digamos, un grupo de empresas como este, Grupo Pernas Atúnlo, opcións de recolocar a calquer traballador con experiencia. A Central Nacionalista anuncia movilizacións contra estes despedimentos. A primeira concentración vai ser o vindeiro martes ao mediodía, coincidindo co cambio de quenda.